É un orgullo estar aquí con Gonzalo Constenla, recién rematado este acto do BNG en Pontevedra, para ver como seguimos sumando, como siguen apostando polo BNG, porque este, a partir do 10 de novembro, con forza no Congreso, esta candidatura de país. É unha honra que nos acompañase neste acto Gonzalo Constenla, unha desas persoas honradas, traballadoras, e que sempre leva a Galiza no país e nos corazón. Moitísimas grazas, Gonzalo, polo teu apoio, moitísimas grazas, Gonzalo, polo teu compromiso. Pois moitas grazas, Carme. Para min tamén é un placer estar aquí porque coñezo a Carmen de hai tempo, traballei con ela en bastantes eidos e creo que é a persoa axeitada para representar a Pontevedra, pero tamén a toda Galiza, esa voz que lle falta no Congreso dos Deputados, nas Cortes do Estado. Estivemos mudos por moitos anos, estes últimos anos, e temos que volver a recuperar esa voz. Por qué? Porque Galiza precisa estar presente, porque Galiza, cando está no Congreso dos Deputados, os seus problemas están tamén nos Congresos dos Deputados. Cando Galiza, e por tanto o nacionalismo galego, pode ter influencia incluso a nivel de conformación de maiorías, podemos, como fixemos noutras ocasións, mellorar as nosas condicións de vida, o benestar dos galegos e das galegas, e sobre todo poder tamén seguir traballando para que o noso medio rural, os nosos montes, o noso campo, os nosos produtores poidan ter un futuro digno e de calidade neste país. Por iso é un placer apoiar aquí hoxe a Carmen e a toda a candidatura do Bloque Nacionalista Galego. Moitísimas grazas. Son voces así as que se suman cada día, as que cada día siguen sumando para que daqui o DCN consigamos ese gran objetivo que Galiza volva a estar presente con forza nas Cortes do Estado. Moitísimas grazas a todas as persoas que confían nesta candidatura. Moitísimas grazas, Gonzalo. Grazas, desta vai.